Hoxe presentoche o restaurante A Cascada No camping Ría da Arousa 2. Unha piscina gigante, unha zona chill out para disfrutar cos amigos, restaurante donde podes comer desde marisco, carnes, incluso hamburguesas e pizzas. Podes celebrar cumpleanos, comidas, cenas románticas e hasta un divorcio. Ahora conta con unha nova zona chill out donde podes reservar para facer as túas festas privadas. Estás na piscina, sales, volves a entrar, vas tomar algo, volves a salir, volves a entrar. Unha maravilla, vamos. E cando chega a noitiña, os mojitos. E se non che gustan os mojitos, tamén conta con copas premium. E todos os fines de semana vas a ter tardeo con DJ. Piscina, comida, festa, boa compañía. Que máis se pode pedir?